O illote do Areoso é un dos tesouros da ría da Arousa. A súa beleza é un reclamo que atrae cada ano a máis visitantes. Isto fai que o Areoso sufra as consecuencias e por elo o Concello da illa tomou medidas para protexelo. Aínda así, moitos visitantes seguen obviando as precaucións e saltándose as normas. Esta fin de semana o Concello abriu expediente a máis de 10 embarcacións. Son situacións que se van repetindo fin de semana tras fin de semana e queremos intentar concienciar a todos os usuarios que respecten estas medidas tomadas, porque son simplemente de protección e como se non se respetan, pois eso vai acabar colapsando de algún xeito. O Concello, a Confraría e o Seprona están en contacto continuo para controlar o illote. Ademais, ambas institucións están a traballar coa Consellería para elaborar un plan de usos do Areoso. Estamos traballando co Cofradía e o Concello, coa Consellería, para intentar que fagan un plan de usos específico para o Areoso. Están as últimas noticias que temos da Consellería de Protección da Naturaleza que están en proceso de redacción do documento para non o presentar, para facer achegas tamén ao mesmo, porque outro ano máis, agora o Bran xa está chegando ao seu fin, pero outro ano máis queremos xa que para o ano que ven ter un documento no que nos basar tamén para que esa protección sexa máis forte, non? O paso do tempo, a erosión e as ondas minguan cada vez máis o illote, pero a acción humana pode levar ao Areoso a súa desaparición. Por iso, para o Concello é importante regular as súas visitas. Cada vez ten máis visitantes. No verano, os usuarios de embarcacións de recreo, nos entendemos que a zona é unha zona recreativa, bonita, pero ten outros usos. É dicir, é un illote protegido e é un illote que está rodeado de concesión administrativa de marisqueo e entonces eso prevalece sobre todo sobre o uso humano. Dende o Concello tamén advirten que as sancións económicas por infringir as normas do illote poden ser moi elevadas.